Bueno, pois aprender da tradición é un programa de formación da Dirección Xeral do Comercio, neste caso da Fundación de Artesanía de Galicia, que é unha formación específica, un modo de formar a novos talentos pois, en técnicas e oficios que en moitos casos se poden chegar a perder. Sorpréndeme en visitas como a de hoxe, en este curso de sastrería, atoparme alumnos e profesores da Escola da Formación Reglada, tamén artesáns con unha longa trayectoria, como conviven con expertos, en este caso de sastrería, adquirindo esas técnicas, como digo, esos oficios, é necesario conservar. Son Fernando Freire, son sastre de segunda generación, algo que empezou con meu pai no ano 53, levo desarrollando a actividade, por lo tanto, toda a vida. Fai xusto un ano que a Artesanía de Galicia me otorgou a carta de artesán e a partir de aí pues, bueno, foi un poquinho unha revolución en todo este proceso. Aquí na Academia de Ana Prado, xunto a Ramón Lareo, estamos impartindo este curso desde noviembre que está inmerso en un programa específico de formación de artesanía que é aprender da tradición, técnicas e oficios. É importantísimo, orientado xusto á remuda xeneracional, contar con xente, con alumnos moi xovenciños, temos unha edad media de 35 anos, para nos foi unha auténtica delicia saber que este oficio pode seguir vivo e que nos poidamos transmitir os nosos conhecimentos e a nosa experiencia a unha xente tan nova. Hola, boas, son Saúl, teño 30 anos, son alumno do curso de confección a chaqueta artesanal e actualmente aprendí de sastrería na Sastrería Artesanal Fernando Freire. Unha iniciativa como esta que estamos facendo foi unha aposta pioneira por parte da Artesanía de Galicia moi necesaria, xa que é unha eiva na formación textil da artesanía aplicada á sastrería, pois foi unha porta e unha grandísima oportunidade o poder acceder a unha formación deste tipo e, sen dúbida algunha, daqui a moitos anos pois vai dar moitas alegrías para todo o panorama, tanto galego como español na sastrería artesanal. Hola, soy Aroa Veiga, soy artesana, tengo 34 años. Estoy en el curso realizando la formación de oficial de sastre porque mi idea del futuro es poder dedicarme literalmente a la sastrería, especialmente a la sastrería femenina. Lo que está haciendo Artesanía de Galicia es una labor súper bonita, súper importante, súper diferenciada del resto de comunidades. Creo que sería muy bonito que esto llegase a nivel no solamente de España, sino de Europa y ya mundial.